O proxecto Gabea nace no ano 2002 a raíz da confiscación por parte da Audiencia Nacional deste barco, do Lion, que foi incautado ao narcotráfico, e unha vez que a organización Kogami tuvo conocimiento de que este barco se encontraba en Villa García en base a unha requisición do juez Garzón, pois solicitaronlle a Guardia e Custodia ao Ministerio para que este barco prestase unha labor social que é a que ven prestando desde o ano 2002. O proxecto Gabea consiste fundamentalmente, como ben dice a palabra Gabea, que é Galicia Vela Adaptada, en ter un barco que cumpla un fin social, en este caso é ter unhas horas de dedicación náutica ás persoas que tenen algún tipo de discapacidade. A semana pasada rematou o período de navegación estival do proxecto Gabea, transportando pola ría de Sada a 30 usuarios do Centro de Promoción de Autonomía Persoal de Bergondo. Grazas a esta iniciativa, persoas con distintas discapacidades puideron experimentar e gozar das sensacións que produce a navegación a vela. Isto está aberto a todas as asociacións de persoas con discapacidade de Galicia e do resto de España, é dicir, por o barco xa pasaron xente de todas as regións españolas. Lógicamente, os nosos usuarios son aqueles usuarios que pertenecen a Kogami ou que tenen algunha relación con Kogami. Nesta ocasión, os afortunados foron os usuarios do CEPAP, que subiron o Lion en grupos de 8 persoas con un ou 2 acompañantes segundo as necesidades. Este é o segundo ano consecutivo que o CEPAP navega no veleiro, pois debido á boa aceptación que tivo a experiencia, o centro non dubidou en repetir. É fantástico porque ademais rompes coa rutina de todos os días, porque claro, eles están ali traballan moito, de feito, porque ten que traballar moito as habilidades, entón, claro, o feito de cortar o que é a rutina por sair, e ademais co marco tan incomparable que temos aquí, pois sempre é moi gratificante. Gratifícanos a todos, a eles e máis aos traballadores. Lion é o nome do veleiro que acomete esta misión tan especial de pasear polo mar a persoas con discapacidade. 200 usuarios gozaron dos seus servizos este ano, permitiндolles un disfrute que non sempre é posible para este colectivo, tanto polas barreiras económicas que supón a navegación en vela como polas barreiras arquitectónicas que adoitan ter as embarcacións. Nos decimos que o Lion é un barco adaptado para persoas con discapacidade. Esa é unha media verdade, porque o barco non deixa de ser un velero normal e corriente, con 2 palos, como acabades de ver, un bauquief, un barco moi seguro, pero que non é fácil de adaptar. A adaptación que ten en este momento é unha grúa que nos colocamos na botavara e con a que facilitamos a subida das persoas en silla de rodas hasta o barco. Temos un par de baqués para aquelas persoas que tenen máis dificultad a hora de aguantarse. E despois temos toda a instrumentación do barco, é dicir, a telefonía, o radar, o plotter, témolo todo centralizado para que unha persona con unha certa discapacidade, non unha discapacidade moi avanzada, poida levar o barco. Es una experiencia fantástica. Me gusta mucho. Es muy bonita, me relaja mucho y es distinto. Cuando sales del centro te sientes más tranquila. Me pareció una experiencia bonita. El barco es algo muy chulo y joder, el día es un buen día. Me gustó mucho. Suelen responder moi ben, e xente que normalmente é a primeira vez que acude a esta experiencia
e disfrutan moito. Se ademais estamos como estamos hoy, que estamos dentro dunha ría, o barco apenas se move, non hai problema, pois disfrutan moito máis, non? O bueno é que cando chegan a terra sinten que verdadeiramente o disfrutaron. A través do proxecto Gabea, máis de 2.200 persoas con discapacidade disfrutaron dende 2002 das sensacións que se experimentan en alta mar. Os últimos en facelo, os usuarios do CEPAP. O CEPAP, como o propio nome indica, é o Centro de Promoción da Autonomía Persoal. Trátase sobre todo pois, de atender a unha población que cada vez é máis crecente para insertarlos en su vida laboral e adquirir unha autonomía que perden despois de ter pois, un traumatismo ou cualquier tipo de enfermedade. Neste centro desenvólvense múltiples actividades de fomento da autonomía persoal que se lles ofrecen aos usuarios ao longo de toda a semana. Hago excursiones, hago un curso de informática básica, y habilidades sociales, terapia ocupacional y pintura. Estoy haciendo jardinería y voy a clases de dibujo y pintura para perfeccionar. E para romper a rutina do día a día, esta semana tocou saír a alta mar. No Pantalán do Club Náutico de Sada, os rapaces do CEPAP embarcáronse no Lion, o veleiro de 13 metros de eslora que os levaría de viaxe pola ría de Sada. Mais as costas galegas non son as únicas que coñece este barco. O barco ten travesías moi longas, como se demostra o feito de que xa estuvemos no Foro de Barcelona, o barco xa saliu de Galicia, fixo toda a costa española e máis portuguesa, e chegamos a Barcelona. No ano 2007 o barco estuvo tamén participando, non participando, sino acompañando e disfrutando de os días en que estuvemos ali da Copa América en Valencia, non? E o mando do Lion, unha tripulación totalmente voluntaria, é a que se encarga de coidar e de gobernar este peculiar veleiro. Todo o mundo ten ansias de colaborar. Cando chega a unha certa edad, dase conta que recibe máis do que dá e hai un momento en que un dice que ten que dar, non? No noso caso foi chegar ao conocimiento desta actividade. Eu conocín esta actividade no ano 2002 a través dunha navegación que eu fixen co meu propio barco. Entón, gustoume moito o proxecto, non? Considerei que era un proxecto que para min unía dúas cousas. O que a mí me gusta a navegación e o que eu entendo que teño que dar hacia os demás. E unindo esas dúas cousas, que para min é fabuloso, pois, ao igual que eu, o resto da tripulación, máis ou menos, somos xente que nos gusta o mar e que nos gusta colaborar. Durante os meses de xullo e agosto, o Lion percorreu a costa galega no marco do proxecto Gabea. En setembro púxose o broche final a esta tempada, permitindo unha vez máis que o colectivo de persoas discapacitadas poida participar en actividades náutico-deportivas, derribando as barreiras que lles impiden o uso do medio mariño.